non nos parece que a Xunta nestas conversas, mentras non estaba o ERE, pois o mellor, efectivamente, non tiñe ningún papel, agora o ERE presentado, a non nos parece que a Xunta, e máis con proxecto de futuro, os 19 que falan que o ano que ven tamén sobraría, etc., sí que ten un papel. Vamos a ver, o principal atranco en estes momentos é que a empresa se empecina en que aquí ten que haber despidos, nos decimos que non pode haber despidos, é unha empresa que foi rentable hasta ahora, sabemos que vai haber picos de producción, como ten Citroën, como ten todas as empresas do grupo. Nós lle fixemos unha proposta que é un ERE temporal, rotativo, como se teñen feito outros anos. Pero tamén nós o que planteamos é que hai que mellorar as condicións de traballo e económicas da plantilla. Aquí hai traballadores que están ganando 800 euros. Claro, é moi fácil decir, hai que non subir durante 3 anos porque iso significa perder cartos. Pero aparte de eso, é moi fácil dicilo ganando 8.000 euros como gana algún directivo dos que veñen a negociar pola empresa. Quén pode explicar por que a Xunta se esconde cando hai un conflito laboral? Por que non se senta na mesa? E que alguén explique. Hai unha consellería de traballo, hai un superdelegado, un cónsul, que lle chaman, non? Hai outro cónsul, unha cónsul en Vigo. Hai unha consellería en Santiago. Donde está a consellería de traballo? Ou é que non lle importa nada? Ou só está para inaugurar festas e romerías? Supoño que tamén, cando hai un problema, sobre todo cando o ano pasado, hai que recordar, Treves deslocalizou unha empresa pa Marruecos e eles dixeron a propia Xunta aquí, neste mesmo piso, nesta mesma planta, dixo o director xeral de traballo que Treves Campiño era inmovible e era a joia da corona. Bueno, debe ser da corona, non sei de quen, pero desde logo, unha empresa rentable, con traballadores formados. Que queren? Que traballemos polo sueldo de Camerún? Pois non, tampouco así, E a CIGA vai estar no conflito. Creo que todos entendemos o que estamos falando, Estamos falando de a rama do olivo, cando a queira. Un fungueiro, pois tamén é un produto do país, non? E unha bimbia tamén.